As maletas nos metemos atrás, porque atrás estaban as caixas de levar o peixe toda a semana. O coche azul marino, Maki, cheo de cajadas de gaviotas por todos os lados. Chamáballe o Citroën Dálmata. En Oporto dixéronme, por aquí non vas a encontrar hotel ningún. Ao mellor aquel que miras ali enfrente, e dicía a miña muller, mi mapa, que vas a, non te metas aí, para que te vas a meter aí? 2 botones nas escaleiras aquelas así. E cando miraron aparcar o Dálmata ali abaixo, meteronse os 2 para dentro. A donde vai con ese coche? Vou baixo e vou a tipa. Unha habitación para hoxe, 340 euros. Por noite. Salgo e dixo yo a muller, 340. E dime ela, iso é moi caro. Vou para dentro outra vez. E dixo yo, mira, a mí se me deixas aquí hasta as 12 da noite do domingo, eu quedo. E dixo ela, bueno, pues sí. Chego afora e dixo a muller, quedamos aquí. Chama aquel chaval que veña a buscar as maletas e un deles colle o coche para levarme. E dime el coche se lo vamos a aparcar en el garaje. E dixo, perfecto, toma as chaves. Pois eu cando estou subindo para as escaleras, dixo a muller, mira o tipo do coche. O tipo iba no coche, coa cintura de aquí, fora do cristal, pola ventanilla do coche, que parecía que estaba collendo aquela circunferencia, eu que sei, a 200 por hora. Non, iba despasiño. O que pasa é que non aguantaba o cheiro dentro do coche. Botamos el día e noite, levantámonos para desayunar. Deses, como se chama, buffet, non? Buffet libre. Colleron que che dé a gana. Eu fun ali con unha taza de coller leite, empecé a botar caviar, e dime ela, ti nunca comeche iso? Pero isto de caviar e a habitación valeu 340 euros. Primeira cucharada de caviar. Pô, toda na mesa. E dixo, yo isto non hai que no traje, levanto me marcho. Traigo 4 yogures, 3 de fresa e 1 de plátano. O caviar non iba a quedar ali, amigo, que eran 340 euros. Cucharada de caviar, cucharada de yogur. Cucharada de... A ver, aténdeme. Non tuve pelotas a comer nada máis. Pero mira, aquela taza de leite de caviar e os 5 yogures baixeinos. Depois fomos a visitar as bodejas e vemos de volta, tal cual, todo de puta madre. Pero cuidado, que cando eu chego, dime a muller, teñoche unha sorpresa, un masaje. Esfoliante. 2 camillas. A min estaba dando un masaje unha tipa e a miña muller un tipo. Será así, alá os portugueses. Eu coa cabeza metida na camilla. Non dicía ni mu, estaba na gloria. E de repente, o tipo que lle está dando masaje a miña muller, soltalle. Mais vostede, se quere, esfolio os peitos. Eu non era nadie, Maki. Eli non había nadie. E o tío quería esfoliar os peitos a miña muller. Eu dinlle un margen de tempo, non reaccionaba coa cabeza metida ali no buraco e dicía eu pa min, vou a esperar a que que responda a miña muller, a ver o que lle di, e outra, a ver se a tipa que me está dando a mí un masaje, si tamén me di, esfoliolle algo a usted? Hostia, os masajes eran os iguales. Sí, aparte nos huevos ten que haber moitas pieles mortas. Ele non contestaba a nadie. O tipo seguía dando masaje, pero a miña muller como se non hubiera nada. En isto levanto ali a cabeza e dixe a miña muller, no. Que había que responder antes, que xa pasaron como 15 segundos.